Hola, gracias por venir. Tengo unas preguntas para ti, ¿me las podías contestar? Sí, claro. ¿Qué querías ser cuando eras rapaza? ¿Qué quería ser? Eu quixen ser moitas cousas, vale? Pero supoño que a partir dun determinado momento na miña vida tiven claro que quería ser lingüista, é algo que fixen e do que non me arrepinto en absoluto. E o da música tradicional teño que reconocer que ao principio empezou así máis como un hobby e hoxe en día, pois, é algo moi importante para mí. Estás contenta co teu traballo? Sí, moito. Que é o que máis te gusta do teu traballo? Claro, eu sempre digo que eu teño dous traballos, non? Porque sí que é certo que son lingüista, pero ao mesmo tempo a música ocupa unha parte importante da miña vida. Entón, como lingüista, pois sempre me gustou traballar pola lingua galega, porque é aquilo que defendo, co que me identifico. Entón, hoxe en día estou facendo a miña tese de doutoramento e creo que, bueno, conseguirei facer un traballo que máis ou menos me satisfaga e que permita que o no galego tamén se poidan falar de cousas das que tamén se están falando aquí en Inglaterra, por exemplo. Cal é a música que máis te gusta? A música que máis me gusta. Eu creo que a música depende moito tamén do contexto. Pero pois viñen porque, como vos decía antes, estou facendo a miña tese de doutoramento. Entón estou aquí dous meses con unha profesora de aquí da Universidade de Goldsmith, pois para que me axude un pouco co meu traballo. Gracias por vir e hasta logo.